Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión, desplazámonos ata a vila pontevedresa de Ponte Caldelas, pola que transcurre a súa subida. Cun total de 96 inscritos, falaremos con algúns dos seus protagonistas. Boas a todos, hoxe temos con nós a David Martínez, piloto e copiloto dentro de diversas modalidades do Campeonato Galego e pertencente á escudería Pontevedra 1984. Boas, David, que tal? Ben, por aquí, unha vez máis, nas carreiras. Bueno, se mal non me engaño, comezaches como piloto no Rally Mix de Ribadumia cun Opel Corsa GSI. Despois da temporada pasada pasaches esta montaña cun Carcross e este último ano participaches cun Peugeot 206 no Rally de Pontevedra. De todos, con que carrocería volverías a repetir? Co Carcross. Bueno, fixen outro ano máis montaña co Corsa. Fixen un ano Rally Mix, outro ano montaña, comprei o Carcross, este ano co 206. Vale. Das modalidades nas que participaches, cal che gusta máis? Quédeme co Rally Mix. Mellor o Rally Mix ou montaña. Rallys non é... tampouco non sei o que é, que aguantei un tramo solo. Bueno, como ben dixen ao principio, tamén faz labores de copilotaxe, sobre todo na modalidade de regularidade. Poderías contarnos por encima as diferencias con un rally normal? Pois tens que ir máis pendiente de todo, porque hai puntos intermedios, tens que salir ben no teu segundo, arriba ticar no segundo tamén que corresponde, e é máis complicado, porque no rally sálese a cantar notas para diante, non te preocupes nin de a que hora tens que pasar, nin moito menos. Vale. Este ano saliches no Rally da Casa cun Peugeot 206, co que tuveches un forte accidente no que máis perjudicado foi o coche. Entendemos que é unha conta pendiente que tes para o ano que ven ou para o futuro. Estás preparando xa algo ou crees que ainda é moi cedo? Non teño nada, teño todo estancado. Teño coches xa, teño as barras, rodas, teño todo, pero non empecé porque este ano quedei un pouco asqueado e non ganas ninguna. De feito, vin correr hoxe por ir con Carlos e vir con él, pero non teño ganas ningunas de correr. Vale, tras a mala experiencia, crees que a seguridade nas carreiras e nos coches está ben ou ainda queda moito por mellorar? Depende de que coches. Hai algúns que están ben ou hai outros que están mal. Que sí, eu, por menos do meu, do forte golpe que tivemos non nos pasou nada, afortunadamente. Si ardeu e tal, pero do resto non nos pasou nada. Bueno, mellor así. Bueno, agora un pouquiño de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo da túa zona típico que digas, pois este sitio tedes que ir sí ou sí, esta comida tedes que probar, ou esta festa ou algo? Pois a festa que houve esta semana, aquí a festa dos Dolores. É unha festa, a verdade que é bastante bonita, ou a festa da Troita. E do resto, nos como nos gusta a festa, valenos calquer cousa. Bueno, xa para finalizar a pregunta pola que naceu o programa, que importancia ten para ti ou crees que debería ter a saúde mental dentro do mundo da automoción e sobre todo centrado nos rallies? Para min creo que o 90% é a saúde mental, xa que non recibes nada a cambio do tempo que gastas, o empeño que pos, todo. Eu este ano, pois sí, que nos tocou vivir unha cara mala das carreiras, ardeu o coche, non vale nada, e así que ahora toca os collóns e empezar de cero. E non vou seguir porque me emociona. Bueno, algún agradecemento, un saúdo ou algo que queiras decir? A miña familia, a todos por apoiarme sempre. Bueno, pois nada, moitísima sorte e moitas gracias.